no segundo libro, A ética española, que é de 1910. A idea central é a transformación personal a través do esforzo e o saber. E di el que eso millora as capacidades intelectuais, a precisión mental e a calidade moral da persoa. Novamente son ideas psicolóxicas como as do hoxe en día. Cal é o obxectivo fundamental do cidadán? Coñecer a verdade. Eso faise a través do estudio e da experiencia. A partir de aí, a intelixencia vai mellorando, o poder de representación, a precisión da mente, van aumentando co paso do tempo. Finalmente, a intelixencia coñece os seus propios límites e aparecen as virtudes de prudencia e humildade, que son as que convirten o saber en sabedoría, di el. Así chegamos ao cidadán libre, que é o que se libra da servidumbre espiritual, conquista a soberanía da razón e ten valor para afrontar os